Xenoma Galicia é un proxecto de investigación que permitirá aos investigadores avaliar un novo enfoque de medicina personalizada baseado en identificar variantes xenéticas para a prevención de enfermidades. A participación é voluntaria entre residentes en Galicia con tarxetas sanitarias Sergas de entre 35 e 70 anos seleccionados ao show. Se vostede é seleccionado, recibirá por SMS unha invitación cunha ligazón onde atopará toda a información relevante do proxecto. Poderá indicar se acepta participar neste estudo. Como será esa participación? Nuns casos, a invitación será para realizar unha analítica de sangue, en outros casos, para depositar unha mostra de saliva. A partir destas mostras, levarase a cabo un estudo xenético e participará nun cribado preventivo das seguintes patoloxías: cancro de mama e de ovario hereditario, síndrome de Lynch, hipercolesterolemia familiar. Se o desexa, recibirá información dos resultados deste cribado xenético nun prazo de 6 meses. En caso de ter un resultado negativo, a través de mensaxe de texto SMS. En caso de ter un resultado positivo, a través da consulta de atención especializada correspondente. Os datos de secuenciación do ADN que se obteñan quedarán dispoñibles por se fosen relevantes para a súa saúde no futuro. Serán cedidos de forma anónima para fins de investigación biomédica nas condicións especificadas no consentimento informado asinado.